O5G, a quinta generación. ¿Qué es? ¿Es perigosa? ¿Qué impactos tiene en el medio ambiente? ¿Es sobre todo, es necesaria? Quédate y descúbrelo. Son Diego Ferrat, ambientólogo y oceanógrafo, e esto es Naturiza. As siglas 5G fan referencia a nova tecnoloxía móvil, a sucesora do 4G. A principal vantaxe é que soporta maiores anchos de banda, o que se traduce en maiores velocidades de descarga, ata 100 veces máis rápida, e cunha latencia que podes ter case conexión en tempo real. Mediante o uso de ondas de radio de alta frecuencia, logra un aumento da velocidade. A tecnoloxía 5G ten diferentes aplicacións, pode servir para conectar diferentes aparellos ao mesmo tempo, que se electrodomésticos, edificios, automóviles, máquinas ou outro tipo de cousas. Tamén se pode utilizar para cidades que poden recopilar cantidad de información en tempo real, xa sobre o tráfico, sobre o tempo ou sobre a delincuencia. Tamén para cirurxías teleasistidas, é dicir, a persoa que está operando non ten por que estar no sitio, sería a través dunha máquina, para conducción sen conductor ou tamén para análise masivo de datos. A contaminación electromagnética é a suposta existencia dunha exposición excesiva a radiacións do espectro electromagnético xerados por equipos electrónicos como torres de alta tensión, antenas de móvil ou o propio teléfono móvil. Uf, para, radiación, espectro electromagnético, tedes razón, para profundizar máis tedes o vídeo de Darío, o Son das Ideas, así que unha vez que acabedes de ver este vídeo, ides ao canle a completar a información. Mentres tanto, preséntovos o informe Bioinitiative. Este informe é unha revisión bibliográfica de máis de 1500 páxinas que fai referencia a máis de 4000 estudos sobre a exposición a campos electromagnéticos de radiofrecuencias e de frecuencias extremadamente baixas. É o principal informe no que se basean case todas as asociacións, organizacións ou movimentos que afirman que este tipo de campos electromagnéticos teñen impactos na saúde. Fixen porque é un informe de dubidoso rigor científico, que está criticado por todas estas institucións. A principal crítica é a de ter unha pobre, escasa ou case inexistente metodoloxía, e que cando queres facer unha revisión bibliográfica sobre un tema, tes dúas opcións. A, colles todo o coñecemento sobre un tema o que te podería levar moito tempo en ver, estudar e tratar todos estes datos, ou B, fixas uns criterios para seleccionar os estudos máis relevantes. Pois ben, este informe ningunha nin outra. Poderíamos dicir que os artigos do Bioinitiative foron escollidos dunha forma subxectiva, xa que non responden a criterios de selección. E que di a Organización Mundial da Saúde sobre o 5G? Pois que ata data, e despois de moitas investigacións realizadas, non se relacionou causalmente ningún efecto adverso para a saúde coa exposición ás tecnoloxías inalámbricas. O quecemento dos tecidos é o principal mecanismo de interacción entre estes campos electromagnéticos e o corpo humano. Sempre que a exposición global a estes campos estea baixo as directrices internacionais marcadas, non se prevén efectos adversos na saúde. De todos os xeitos, a OMS, a Organización Mundial da Saúde, clasifica os móviles como posiblemente cancerígenos, situados no grupo 2B, xunto ao aloe vera, o café, traballar de bombeiro, carpinteiro ou nunha imprenta. Cabe destacar que no grupo 2A, probablemente cancerígenos, é dicir que teñen un risco máis probable que o 2B, atópanse a carne vermella, a quenda de noite, fritir a altas temperaturas ou traballar nun salón de peiteado. E xa no primeiro grupo, como axentes cancerígenos, temos o alcohol, o tabaco, o sol, a carne procesada ou a píldora anticonceptiva. Así que, se realmente te vas a preocupar pola saúde, comeza polo grupo 1. Cito textualmente ao Instituto Nacional do Cancro dos Estados Unidos Americanos. O risco para a saúde máis asociado co uso de teléfonos móviles son as distraccións polo seu uso e os accidentes de tráfico. Aínda así, se houbes algún tipo de problema, podes aplicar o principio de precaución, que permite adoptar medidas protectoras ante a sospeita de que certos produtos ou tecnoloxías crean un risco para a saúde pública ou o medio ambiente. Vale, temos claro que non afecta, ou que polo menos ata o día de hoxe non hai evidencia de que si afecte. Pero onde si está claro que vai haber un efecto é no medio ambiente e no consumo enerxético. A tecnoloxía 5G leva consigo un aumento do extractivismo, xa que se precisan moitos minerais para a fabricación de antenas 5G e os propios aparellos móviles. E como explica Darío no seu vídeo, a tecnoloxía 5G prevé a instalación masiva de antenas. E que pasa co consumo da enerxía? Por un lado, a tecnoloxía 5G é máis eficiente enerxéticamente que a 4G, pero os seus dispositivos compatíveis consumen máis enerxía que os de 4G. Este paradoxo ten unha explicación moi sinxela. As redes 5G son máis eficientes no ratio de consumo por tráfico.
É dicir, precisa moita menos enerxía para transmitir os mesmos datos que a 4G, pero a súa maior velocidade incrementa o consumo dos dispositivos. Por resumir un pouquiño e acabar cunha pequena reflexión, ata o día de hoxe non podemos dicir que haxe un problema para a saúde. Onde si hai un problema, vai a ser nos recursos naturais que se utilizan, no consumo energético e no medio ambiente. Outra cousa que hai que ver é se realmente vai beneficiar a moitas persoas ou a poucas persoas, porque realmente, para que queremos descargar unha película en cuestión de segundos cando existen problemas de conexión básicas no rural galego? Ademais, é o momento de investir tal cantidad de cartos nesta tecnoloxía en vez de equilibrar un pouco a balanza? A verdade é que facía moito tempo que non facía vídeo, pero como seguro que sabedes, agora paso moito tempo en Twitch, porque estou en dous proxectos. En Encortes Xigantes, con Carmela e Darío, no que falamos de divulgación científica e de moitas cousas superinteresantes, e no meu proxecto de Ecodiuku, no que tamén falo de cousas moi interesantes. Así que tamén vos convido a que vos pasedes por ali a darlle un like, bueno, like non, porque non hai, pero sí darlle a seguir. E espero que, como sempre, se gustase o vídeo, aquí sí que lle podes dar o like, así que dalle o like, suscríbete e vémonos en seguintes vídeos. Unha aperta e abur.